un modelo que é espectacular, é como, diría que é o último, non? Temos, por exemplo, unhas brocas, por exemplo, poden ser unhas brocas do 7, un par de arandelas, para tomar... Disculpe, xa lle dixen que estou falando fai media hora, vale? Unhas arandelas cun martillo, creo que tiramos, vale, en principio, pode facer a instalación do váter por, eu creo que 500 euros mano de obra. Perdón. Estou falando, non hai máis xente para preguntarlle, jolín. Non é que hai máis xente para preguntarlle, jolín. Perdón, pero é que... Mira, vouche poñer 7 destornilladores inalámbricos e xa con isto xa está, para levar ou para tomar Veño aquí... cambiar este teléfono... Que estou falando, somos 24... Como que ves? Cambiar o teléfono que non funciona. ¿Cómo estamos? Que tal? Benvido, Luis Martín. Bienvenido. Sé que non funcionaba o teléfono, estoy facendo aí o imbécil, Cousas. Que tal? Como estamos? Moi ben, benvido, en que podo axudalo? Pois Contame. tuve un outro día aquí en Eloi Martín. Non está Eloi, non? No, está Martín solo. Vale. Tengo día libre, Martín. Eloi. Que necesita? Contame. Comprei un produto outro día e... No va. Bueno, se ten o ticket, ten 30 días para devolverlo, eso sabe. Sí, comprei este produto. Sí. Veo, non? Sí. Pensei que vai, pero non. Déixame. Non vai como... Non creo eu que non vai como debía ir. Este modelo vai como un tiro, Pois non vai, na miña casa non vai. Eso pásalle como ao Deportivo, é algo que non funciona. Non sei que é, pero... Pois a priori parece que as bisagras... Sí, parece que está ben, pero depois ao usalo enchércase todo, sale todo por fora, unha asquerosidade todo. Ponse un baño feito un asco. Pero non entendo. E a outra parte está ben, sujeta? A outra parte tela ben? A parte da miña muller, a miña sogra. No. Ten tensión e... Miña sogra ten... tensión e colesterol, pero bueno, tomando as pastillas... Sujete. Sí. Esta parte. Esta parte, o cagadoiro, que parte? a que vai aquí. Pa cal? Esta que vai aquí. Pa que vai aí? Esta parte onde vai o excremento. Onde vai toda a zaragallada. Xa me parecía a min que estaba cagando eu moi baixo. Eu estaba... No. Ti sentabaste aí. Eu reventábame solo a agacharme, a levantar. Crimina, eu puñame a mexar e todo para fora. Dixen, que porquería é? Mira. O cambio é brutal, é que xa é outra posición. Hostia, isto xa... Vai fluido, vai rodado. Isto é unha maravilla, joder. Pois mira, pero que sepas que esta taza é a combinación perfecta... Entón, tú cagas aquí e xa vai todo para aquí. Claro. E por baleira. No, isto vai a unha tubería. Vai pola tubería. E logo aquí que vai? La verdad que non sei. O auga, claro. Con gas ou sin gas? No, sí. Bueno, levo. Espera. Simplemente, coa tapa e con este sistema tes todo o pack perfecto. Está perfecto. Fan un traballo xuntos impecable. Isto que tiña unha ventaxa, que era portátil. Ti ibas a calquera lado, tú levábalo, entraba a chegar de mexar, bumba. E tras, aí vas aí, claro. Era portátil. Pero mira, se levas... No, levo. Levas, porque aparte, este é xusto que teño unha casa, ou seja, que é perfecto. Levo, non hai máis colores, si, colores. É o color que hai, É pero... blanco, para que non se vexa a merda moito, claro, non. Vale. Este No, levo este. É o que teño eu xusto, ademais, vai como un tiro, unha festa. Bah. É o que te guste? Sí.
Non sei que me dá ir cagar a súa casa tamén. Como Usted onde vive? Caldas. Eu vivo en Santiago, ir a Caldas cagar todos os días e volver. Que Ao lleven- mellor chego ali, non teño gana, teño que volver para Santiago, volver outra vez para... Que lleven do sistema completo. Pero non dice que o que ten na súa casa. Sí. Non dice que é o seu. Sí. Tía. Que non dixe que me vendía o seu? Sí, sí, é que tes razón. No, no, este. Ah, este. Ah, un como o seu. Eso. Un como o seu. Vale. Este que é pa xente moi alta, non? Pa poñer a colloada aquí. No, este é máis cómodo, Este máis cómodo, sí, máis sí. Pero mira, ven por aquí que lle vou dar un produto para que instale todo perfecto. No, teño que meter este. No, levo este. E meto isto encima, listo. No, pero fan falta unhas arandelas que che vendo aquí, sí. Vale, me das arandelas tamén. Sí, fagoche un presupuesto. E canto sería? Serían arandelas máis o Tupper F500. Como se chama? Este como se chama? O cagadoiro. Terá un nombre. Porque isto que é? A tapa. E isto? A subtapa. Vale, pues deme o... Sí, Deme este. claro. Pero para a instalación técnica, para montarse, fanche falta 4 arandelas, que se echas a punto aquí. Mete máis arandelas. Sería todo xunto 160 euros. O 160 euros. Sí. Salipón que vale, eso está de oferta que vale 20. Os outros 140. Las arandelas. As arandelas, 140 euros. Subiron, sí. Pero canto subiron as... Pero como que subiron as arandelas? Pero Cousas do encargado, subiron un 700%. as arandelas? Está carísimo, non hai quen arande nada. Pero quen subiu as arandelas? Quen subiu as arandelas? O encargado. Quero ver o encargado. Que veña o encargado aquí. Vale, unha foto. Que veña o encargado que subiu as arandelas. Por favor, que veña o que subiu as arandelas. Chámeo. ¡Encargado! Chámeo. Boas tardes. Moi buenas. Son un encargado. Que tal? Ben, É usted o que subiu as arandelas? sí. Así? E por que subiu tantas arandelas? Pois subín as arandelas porque quero facer unha empresa Grit Again. Grita gay, naranjito, grita gay. Grit Again, sí. Pois non lle compra usted as arandelas. Se suben tantas arandelas, cómpralle as arandelas aos chinos. Pero dou arandelas chinas, si lle vale. Que lle dou arandelas chinas, si lle vale. E que verdad son arandelas? A arandela non ten moito misterio, unha arandela é un cacho de ferro cun bulato. Pero as chinas venden sin buratos. A ver, pa que queras arandelas? Para meterlle aquí a tapa do váter, meterlle aquí no inodoro e para poder cagar cas perras un pouco estiradas. Prometiña a miña muller que iba a renovar o váter no ano 2010, cando ganou España Mundial. E foron retrasando, e está encima de min a pobre, machácame vivo, Temos unha guerra, teño unha guerra ca muller, Bueno. unha guerra ca muller, levo 2 anos, unha guerra ca muller. 2 ou 14. Pero esa guerra arregla eu en 24 horas, sin problema. Ah, sí? Sí. Chame aí. Paqui! Me busques que aquí no queda nada. Que ainda estás aquí? Como que estou? Ainda estás aquí? Pero se me dixeche, vai ali a coller material para arranxar o baño. Paño, estou aquí, veño buscar o material. Canto tempo hai que levamos arranxando o baño? Desde o 2010 que levamos coa reforma do baño. E ainda estás ti Así aquí? estamos, en guerra, todo en guerra. Madre que me Pero parió. esa guerra podo solucionar eu ahora mismo, ¿Ah, sí? Nun momentiño, sí. Falamos logo. No, usted non, ¿Qué? Usted non participa na negociación, que a súa señora. Que ti non participas na negociación, xa vou ver. Pero é a miña muller, digo, eu algo terei que dicir eu. Ou que? No, Quieto aí, que non participa. A ver, acción. a ver.
Cal é o problema co seu home? O problema co meu marido, a ver, nós berramos moito. Berramos moito todo o día porque el di que eu lle ocupo o seu lado da cama. É Entende? mentira eso. Eh? É mentira eso. Non é verdad. Pero é que eu teño un problema que me enfría moito os pés. Pero teño unhas bolsas de agua quente que llas vendo seguidiña, Solucionamos o problema, vamos. Xa. E que fajo co tema do gas? Pero tamén teñen perdas de gas na casa. No, co gas que bota o porco ese todas as noites. Que non hai maneira, que teño que lavar as cortinas todos os días. Que hasta salpica. Hai que falar de nosas intimidades con Eloi Martín aquí. Pero calarás a boca. Hai que explicarlle. Calarás a boca. Pero hai que explicarlle. Pero Sánchez chamou, que No, está no. negociando comigo. Pero é que nesta negociación estáseme faltando respeto, están dicindo cousas de mí que non podo aguantar, que se están que se están vertendo comentarios de mí que... Marchan. A ver, quere que acabe... Quere que acabe co conflito ou non? Vamos a ver. É que se están vertendo acusacións contra min que me están tocando o carallo, vale? Para dicirle finamente. A ver, Vale. unha cousiña. Diga. Non poden dormir en camas separadas. Mais. Más separadas. É o sexo. Sexo con quen? Ah, entre nós, sí. No. O sexo pa... Non, xa sei de quen é a culpa. De que? A culpa é de Donbass. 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 Pois ahora sí que me perdín, Sí. Quen é Donbass? Que é unha rexión de Ucrania que está ocupada por Rusia ou algo? Don Blas. Don Basilio. Don Basilio, que foi o cura que nos casou. Sí. Don Basilio, me cago. Se aquel día estuviera aquí a Don Basilio, pues non estábamos ahora nisto. No, se aquel día miña prima, en vez de presentarme a ti, me presentara a Paco Lodeiro, ao mellor non estaba hoxe onde estou, entende? Pero se aquel día eu, en vez de ir a Chevalier, me fora a merda, pues estaría moito Pero mellor. se aquel día eu, ao mellor non salía da casa, e quedara na casa ao peste, No. ao mellor estábamos O se aquel día, a mí... Dios mío, querido. Xa vale. Eu xa teño solución para o conflito. Quedo meu cas vosas leiras e todo solucionado. Pero... Como todo solucionado quedándose calleiras. Que mierda é eso? O sea, como tertos a rascar os collós. Que é eso? As leiras son leiras raras, son moi raras. Son tierras raras. Bueno, claro, tamén é o color do meu pelo, non pasa nada. Jefe! Marcho pa Berín. Que colegueo co jefe se gasta, Ah, amigo, ahora xa sei que é isto. Está toda unha carnavalada. Bien, está unha carnavalada. Usted vai disfrazado de Donald Trump. Vale, No. vale. Está ¿Sí o no? moi conseguido. Muy bien, muy naranjita. Pero- Os brazos no, sin embargo, no, pero a caras. Pensei que non iban a dicir, Sí. E ti, quen és? Claro, usted é Donald Trump e usted quen é? Eu son o fillo de Trump. Tiriti tram, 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 tiriti tram.